As rúas de Ribeira van dar cabida este domingo día 9 de xullo a unha nova edición da Procesión de San Cristóbo, un evento moi popular en épocas pasadas entre a sociedade ribeirense que volve a resudir. A programación foi presentada hoxe pola Concelleira de Cultura Erminia Pouso e Puricores en nome da Asociación Alfaia. Os atos comezarán ás 10 da mañá co disparo de bombas de Palenque unha alborada a cargo do grupo de gaitas Siada para dar paso ás 12 e media unha misa solemne na Igresa Parroquial cantada pola Coral Polifónica do Círculo Mercantil de Ribeira. A liturxia celebrarase na honra de San Cristobo e nela recordarase as vítimas de accidentes de tráfico eh, empezaremos ás 10 da mañán bueno, pois, co disparo das tradicionais bombas de Palenque e con un grupo de gaitas xeada que mm, farán as alboradas dese día. As doce media da mañán teremos a misa solemne na Igrexa Parroquial de Santa Uxía cantada pola coral polifónica do Círculo Mercantil de Ribeira na honra de San Cristóbal. Nesta liturxia recordarase as vítimas dos accidentes de tráfico. Logo celebrarás a procesión que irá dende a Porta do Sol polo recheo, ao recheo do Malecón para a bendición dos vehículos. Participará unha, participarán en esta concentración e en esta procesión unha, cola, unha colección de coches clásicos do Club Escarabello Club de Galicia. O percorrido sairá da Porta do Sol e pasará pola Rúa de Galicia, Romero Ortiz, a rotonda da terminal de autobuses e recheo do Malecón, onde terá lugar a bendición dos vehículos. A continuación, a comitiva regresará dende o Malecón ata a Porta do Sol, pasando polo García Bayón, Lepanto, Miguel Rodríguez Bautista, alcalde Fernández Bermúdez e Rosalía de Castro. Dende Alfaia, convidan a veciños e veciñas a participar para recuperar unha das máis destacadas procesións de Santa Uxía. Me gustaría que todos os veciños de Ribeira participasen desta, desta procesión de coches, desta bendición de vehículos. Foi unha tradición moi arraigada, como se ve na, na foto que, que temos este ano do cartel. Era unha procesión a que concorría todo o povo de Ribeira, coa cual agradeceríamos a presencia de todos os que poidan, Deixar o coche lindo lecheo, porque a partir das nove da mañan xa terán sitio para poñelo para proceder a bendición e que nos acompañen despois no percorrido polas calles da cidade porque é unha procesión moi bonita. É o único que teñen que poñer unha flor si queren no coche por adornalo un pouquinho e nada máis. Colabora con estes atos a parroquia de Santa Uxía.